mensaxe claro de agradecemento a toda a cidadanía que se manifestou democráticamente, a toda a xente especialmente que estivo nas mesas, que estivo traballando porque este controvertido momento electoral fora adiante e fora adiante correctamente. Os resultados, a noso suizo, non son bons para o noso país, non son bons para Galicia, pero son evidentemente un fracaso para o noso espacio político. Son unos malos resultados sin paliativos, son uns resultados tamén inesperados para nós e evidentemente o que nos dá máis mágoa en non poder ter colaborado de mellor forma para acabar coa maioría de Alberto Núñez Feijóo e do Partido Popular. Insisto, son unos resultados inesperados e malos, moi malos para o noso espacio político, que eu evidentemente asumo en primeira persoa. Polo demais, agora mesmo iniciamos a analizar os datos, unha reflexión profunda que inicia hoxe, que continuaremos evidentemente mañá, e a partir de aí, despois desa reflexión profunda, volveremos a falar, xa digo, uns malos resultados, un mal día o noso suizo para o noso país, pero especialmente, lamentamos non ter axudado e colaborado para poder abrir un ciclo político de cambio no noso país. E nada máis. Boa noite.